Ben, hola a todos e a todas. Sempre digo a todos e a todas, pero estive antes intentando contar cantos todos había, entonces os que estades permitideme que use o feminino inclusivo por maioría aplastante, non? Ninguén vai protestar, supoño. Nós somos María Piñeiro e Antía Yáñez, que somos as gañadoras do certame As mulleres que opinan son perigosas do ano pasado, cando me dixeron que íamos abrir unhas xornadas as organizadoras, que moito traballiño levan detrás, sí. Pero nós que éramos as primeiras poñentes, puxémonos as dúas moi nerviosas. Efectivamente. Porque unha cousa é escribir na tua casa diante da pantalla do ordenador e outra cousa é vir aquí falar diante de todas vós. Entón, pois, por comezar por orde, que eu son moi geadiña, grazas ás institucións que fan posible isto, á Deputación, ao Concello, e sobre todo grazas ás persoas que directamente levan sobre os sombreiros todo este traballo, que son Susana Pedreira e Diana López Varela. Non miro o papel porque non me saiba os seus nomes, senón que como estou nerviosa me olvido hasta de mi nombre. Entón, pois, admiro as moito, xa non só polo seu compromiso feminista, senón que con ese compromiso son capaces de levar a cabo accións como esta, que é un éxito sempre de público, de asistencia e de calidade das persoas que veñen aquí a falar, non? Pois xa cos agradecementos, agora o que toca é presentarnos, vale? Ela é María, que é licenciada en xornalismo pola Universidade Complutense de Madrid e tamén ten un mestrado en Comunicación e Saúde da mesma universidade. Tes estudos de mandarín, non? Pola Universidade de Lengua e Cultura de Pequín, becada polo goberno chino. As miñas linguas fascínanme, envéxote moito. Bueno. E actualmente traballa en El Progreso de Lugo, onde cubre a información sanitaria e escribe un artigo semanal de opinión que tamén se publica no Diario de Pontevedra. E eu, que son Antía Yáñez, iba a dicir que estou aquí un pouco de chiribita, porque eu son enxeñeira de camiños, a priori non ten nada que ver coas letras, pero máis alá de facer as prácticas, pois nunca exercí, comecei a escribir bastante nova, e como foi ben, pois tirei por ese camiño, e cando souben do certame das mulleres que opinan son perigosas, pois axiña quixen participar, porque ademais moitas das relatoras que veñen aquí admíroas e algunhas pois teño sorte de coñecelas, entón era case como estar falando cunha amiga. E a parte dos libros, porque son escritora que teño, pois tamén son membro do comité de redacción da revista Luces e gañei o premio Xoán Carballeira de xornalismo en 2022 por unha reportaxe sobre a saúde mental en Galicia. Entón, pois xa con isto, a min gustaríame agora dar paso a María, que eu xa falei abondo, porque eu, cando lín o artigo de María, que gañou o premio o ano pasado, quedei maravillada polo artigo en xeral, pero particularmente polo seu comezo, non? Porque ti citas esta podémola pasar, porque, en fin, ti citas a Yoko Ono, que di unha frase que eu non coñecía e que me pareceu increíble, que foi: cada vez que non decimos lo que queremos decir, nos estamos muriendo. As mulleres decimos pouco o que queremos decir, María? Pois, grazas a todos por vir e por invitarme. Ola, Antía, efectivamente, sí. Eu penso que dicimos pouco o que queremos decir. Aínda dicimos pouco. Aínda hai moitas mulleres que non falan ou que non falan o suficiente. E aínda temos a moitísimas mulleres por escoitar. Que estes foros, como estas xornadas de hoxe e mañá, contribúen a que escoitemos a moitas mulleres. O feminismo está nun momento moi complexo. Non é a primeira vez, nin será a última, pero este é especialmente complexo e, por tanto, penso que este é un gran momento para falar. Co gallo do 8M, tamén de vir a estas xornadas, eu estive pensando moitísimo nun libro que lín hai moito tempo, que se chama Reacción, de Susan Faludi, que é unha activista feminista estadounidense que, pois a principios dos 90, escribiu este libro porque ela percibía que había
digamos, un contraataque a loita da muller. As mulleres acadaran certas cotas de igualdade e creouse un clima de opinión contrario a que seguiran avanzando. De algún xeito pretendían que recollesen un cable, acougaran un pouco. Nos hemos pasado de feminismo. Claro, por exemplo, estas son cousas un pouco, o mellor, hoxe superadas, pero naquel entón tivo moitísimo impacto, porque falaba desta estatística que había de como se chegaba aos 30 sendo unha muller traballadora, independiente, cunha carreira profesional, as túas posibilidades de casar e formar unha familia eran dunha porcentaxe baixísima. Se chegabas aos 40, había máis posibilidades de morrer nun atentado terrorista que de casar. Ela, sistemáticamente, con cada unha destas afirmacións, vai refutando esas afirmacións, botándoas abaixo. Fai tamén un análise dos produtos culturais da época, de todas estas películas de finais dos 80 como Atracción Fatal, que son como unha especie de parábolas exemplarizantes, que se presentan a unha muller solteira, con carreira, unha muller profesional desquiciada por conseguir un home, a un home que hunde prácticamente a súa vida por ter un hacer extramatrimonial, para que seguíramos no rego da familia, de formala canto antes e tal. Ben, estas cousas ao mellor xa non son as mesmas, pero eu penso que sí que hai agora mesmo un ataque claro ao feminismo que ven por moitísimos frentes e que confío que haxa agora mesmo unha Susan Faludi por aí adiante escribindo un Reacción 2 e que o ano que ven ou o seguinte, cando sexa que yo publiquen, estemos aquí escoitándoa porque fai moitísima falta un discurso así. Bueno, eu contigo quería falar porque citas no teu artigo un estudo de xornalistas galegas que ten uns anos e que caeu nese momento como un xarro de auga fría, polo menos en Galicia, porque dicía que de toda a opinión publicada en medios galegos, tan só o 15% estaba firmado por mulleres. Como pensas ti que está a situación agora? Gustaríame que deras a túa percepción como escritora, como opinadora e tamén como lectora. Pois a ver, eu tamén parto da base de que son unha nena dos 90, co cal son millennial, co cal os millennials xa lemos pouco a prensa escrita, Aínda quedamos resistentes, pero digamos que a miña xeración foi a que empezou ca onda esta de cada vez lemos menos prensa escrita e os de detrás, os Z, bueno, xa non sei se tocaron un xornal en papel na vida, Pero, claro, no eido da opinión, quizáis o que eu máis consumo non sexa o xornal, a pesar de que si me gusta lelo, sobre todo, non en papel, pero si online, Eu o que vexo moito son a opinión nas redes sociais, que ten moitas diferenzas ca opinión formada e reflexionada que se pode publicar nun xornal, pero o que eu sigo vendo é que os que máis bourean son eles, E tamén, claro, eu atopo aí unha analoxía, porque eu agora que estou facendo unha sustitución nun centro de ensino, nun instituto, xa empezo a ver como eles saen, falan, dicen, comentan, opinan de todo e elas cada vez, máis en silencio, non vou dicir nada, vou esperar que falen eles e despois falo eu. Entonces, creo que nós opinemos menos en prensa ten unha parte que ver con iso, que nós sempre imos cada vez un poquinho a pouco, quedando máis atrás. Por como nos trata a sociedade ou como son os nosos compañeros masculinos, pero tamén porque a nós faltanos a confianza, a crenza en nós mesmas, o que sexa. E logo, por suposto, está o sistema, os nosos xefes, case sempre homes, as opinións con máis visualizacións, moitas veces son de homes, claro, se aquí opinan 90 homes por cada 10 mulleres, é lógico que se lea máis a homes, porque os números son os números. Entón, este estudo que eu citei no meu artigo
foi citado ano pasado por Claudia Morán, que está por aí no público, e que foi sobre a charla que eu quixen dedicar o meu artigo gañador do premio. Entón, pareceume un número moi incontestable, o de só o 15,5% dos artigos de opinión dos principais xornais galegos, eso que só analizaron os galegos, están asinados por mulleres, o 15,5%. É que non é el 30, non é el 40, non estamos a ir rozando a metade, non, o 15,5%, que me pareceu alucinante. E entón, eu animo a xornalistas galegas, que é unha plataforma de xornalistas que defenden que o xornalismo ten que ter unha perspectiva de xénero para ser verdadeiro xornalismo, a que volvan a facelo. Porque xa, non sei se é 2018 ou 20, xa podemos facer unha comparativa de que pasaba daquela e que pasa agora. Tamén é certo que a plataforma Xornalistas Galegas é unha plataforma integrada por mulleres xornalistas e xa sabemos que moitas veces as cousas das mujeres, para que les vamos a dar dinero, non? Entón, entendo que un estudo como este conleva unha serie de recursos, tempo, un investimento para, sabes, non é só chego á miña casa despois da miña xornada laboral de 8 horas e agora voume poñer a contar os artigos para poder sacar. Non, tamén temos que dignificar pois que estas cousas que nos afectan a nós, pero non só a nós, porque se só o 15,5% das mulleres escriben artigos de opinión, os homes tamén solen homes, entón non teñen a perspectiva máis do 50% da poboación. Estamos cegas nós, pero tamén están cegos eles, non, a este respecto. Entón, sobre isto de las cosas de las mujeres, non? Que é un pouco unha expresión que odio bastante. No teu artigo, María, citabas a Lucía Méndez, porque o ano pasado contou neste foro que cando ela comezou na profesión xornalística, a ningunha das súas compañeiras se lle pasaba pola cabeza comentar na redacción, pois, las cosas de las mujeres, non? Pois, que tiñan que levar o fillo ao médico, como fora o seu parto, quizáis a lactancia, non? Todas estas cousiñas que aos homes ás veces parece que iso a chino. Entón, ti crees que as cousas das mulleres, comiñas, adoitan ser menos interesantes e xa non só no ámbito xornalístico, senón en xeral? Porque un exemplo que poño eu así rapidiño, este libro, eu fun nai hai 19 meses. E ainda teño que botar as veces as contas, porque as que foron nai saben que desde que pares o tempo de repente comeza a ir moito máis rápido. Non sei a que lei física responde isto, pero empeza a ir moito máis rápido. Entón, neste libro, a Susana Carmona, autora, que é doutora en psicoloxía e en neurociencia, se non me equivoco, falaba de que ata o ano 2017, no ámbito científico, ninguén se interesara ou non saíra ningún estudio, ata que o fixeron ela e o seu equipo, sobre que pasaba no cerebro das mulleres embarazadas durante o embarazo e o posparto. É dicir, ata 2017 a ninguén lle interesou eso. Por que sería? Sabes o que pasa? Ti xa sabes que as cousas das mulleres non existen en realidade. En realidade as cousas das mulleres son todas. Non hai cousas de mulleres especificamente, hai intereses. Entón, do mesmo xeito que eu leo con interés unha información ou unha opinión sobre, o que sei, o cancro de próstata, asumo que os homes leen con interese tamén pois sobre o cancro de cérvix, poñamos, por non seguir coa... Claro, isto que citas é que é curioso, e tamén o que dicía Lucía Méndez, que a min me chamara moitísimo atención, máis que nada porque ela empezar a facer artigos, a escribir artigos máis persoais, non? Contando estas cousas que no pasado non contaba con normalidade, estaba un pouco sorprendida porque tiña moito éxito. Pero que, claro, vamos a ver, a crianza dos fillos son cousas de mulleres? Ou o sesgo na investigación médica e na práctica clínica son cousas de mulleres? Ou, eu que sei, a crise dos cuidados son cousas de mulleres? Pois non, é que son temas universais. Que pasa agora? Que é certo que nos enfrentamos a unha crise de atención.
que as cousas van moi rápido, que a xente fíxase pouco, que precisamos constantemente novos estímulos, aparentemente, non? Entón, é obriga nosa das xornalistas feministas dar a turra constantemente e traer, recuperar para a xenda os temas que importan e ser unhas feministas augafestas sempre que sexa necesario, aínda que estemos cansas, aínda que estemos fartas, que ás veces o estamos, e falar destas cousas unha e outra vez, e dar moitísimo a paliza. Non vexo outro camiño. Ti, por exemplo, que falabas antes desto, e dicías no artigo que a voz vaise perdendo cos anos, non? En referencia a esa especie de domesticación que sofren moitas nenas para que falen de determinado xeito, de determinados temas, con determinado tono, non? E contabas un exemplo, bueno, unha cousa que se pasou sendo unha nena, que penso que é moi acaído. Por favor, lémbranos que é o que pasou e por que o sigue recordando así na túa vida adulta. Sí, bueno, este non é o meu profesor, pero podería serlo perfectamente, porque eu lembro, ademais, foi terceiro da ESO, o sea, 14, 15 anos, que, bueno, eu teño un ton de voz moi alto e ademais bastante mala hostia, con perdón, e entón, cando eu estaba no medio da clase, no medio dos meus compañeiros, e ademais eu xa aí xa me encabiñaba cara ao ámbito científico, non, as materias científicas, entón había mucho maromo en mi clase, entón cando sentía que non me escoitaban, ia elevando a voz, elevando a voz, elevando a voz, e ao final eu dicía, aquí vadesme escoitar a min, aínda que sexa só por cansina e por elevar a voz máis que a voz, porque a teño máis aguda e aquí gano yo. E entón lembro que estábamos facendo un montón de barullo na clase de plástica e o profesor non se lle ocorre outra forma de mandarme calar que dicirme, por favor, Antía, deixe de berrar que pareces unha verdulera. E quedeime super cortada porque, hombre, por suposto, eu non quería ser unha verdulera. Aí non fui capaz de ver que iso era un ataque de xénero, porque eu co tempo, cos anos, despois cando pensei niso, porque foi unha escena que me quedou grabada. Mira que non me mandaron calar a min profesores ao longo da miña vida un montón, e o único do que me acordo é deste. Non sexas verdulera. Eu non quería ser unha verdulera, ni unha pija, ni unha choni, non. E co paso do tempo, a pregunta que me quedou é, ostras, e os meus compañeiros, cando berran, algunha vez dixo calade que se non queredes ser verduleros, ou calade que parecedes verduleros, a que non? Entón, quedoume grabado, e creo que son cousas como a esa, porque eu sí que despois lembro estar varios días dicindo Antía non berres, Antía non berres, pero non era porque me dese vergonza berrar, é que me daba vergonza que me volvesen a chamar verdulera. E entón, claro, iso é unha anécdota, pero a min quedoume grabada. E cantas cousas nos dirían que a priori parece que son inocuas ou que non importan, que se nos quedan gravadas e que van facendo que cada vez falemos menos, que cada vez opinemos menos, que cada vez nos fagamos notar menos, porque iso pasa na adolescencia, eles querense facer notar sempre a todas horas, e nós, mellor pasar desapercibidas sempre, non? Entón, eu tamén fixen o meu proxecto final, o meu traballo, perdón, proxecto de camiños, non, traballo final de máster, de mestrado do profesorado, analizando o nesgo de xénero en matemáticas, en materias STEM, porque as materias STEM van moitos máis homes que mulleres, e tiña moito que ver con isto. Tiña moito que ver con que nos van minando a confianza pouco a pouco, pero non é que nos vayan minando a confianza de xeito directo, é dicir, se a nos chega alguén e nos di la mujer a la cocina, pois incluso nos reímos en su cara e dicimos, por favor, volvete ao paleolítico. Incluso no paleolítico eran bastante, non, que temos un pouco esta mala concepción, no paleolítico ás veces tamén bastante máis igualitarios que hoxe en día, non? Pero somos capaces de ter argumentación ou incluso dicir esta persona falta unha fervedura ou... Non, o problema son as cousas que están e non se ven, que están e pasan desapercibidas, non? Entonces, o que eu atopei revisando, facendo unha revisión sobre os estudos, que non había moitos, porque para que vamos a facer estudos de que as nenas son peores en STEM, porque son las niñas, non le importa a nadie, non? Había moi pouquiños, pero os que atopei decían cousas como que os profesores, cando respondían preguntas dos nenos e das nenas, respondían en tons diferentes,
que era algo casi imperceptible, o sea, o profesor non o facía adrede, non? Senón que unha terceira persoa que ia ver as clases empezou a percatarse de que o ton era condescendente, con eles era máis como retándoos a superarse, e con elas era, bueno, non te preocupes, xa está, xa pasou. Se isto se te dá mal, non te preocupes, non? Entón, ese cambio no ton, que as nenas, cando empezaban a suspender matemáticas, porque en primaria, máis ou menos a autoconcepción da capacidade matemática era máis ou menos a mesma, era cando empezaban a ser adolescentes que se separaban, as nenas empezaban a creer, cando suspendían cousas STEM, é que eu non valgo para isto, lo mío son las letras. E en cambio eles, cando suspendían algo diso, era, bueno, estudiei pouco, para a seguinte xa probarei, non? Pero non lle fomos a unha nena en particular e dicir, eres mala en matemáticas, non, son esas cousas sutís que se van coando, das que non nos percatamos, as máis perigosas, e eu creo que eses son os retos do feminismo de agora. Porque os ataques directos sabemos enfrontalos, sabemos diferencialos e analizalos, pero as cousas que están e non se ven, non? Como facemos para loitar contra elas? Eu penso que iso é o que temos que concienciarnos no feminismo de agora, que xa saímos das cociñas, de cociñar, non? Entón, dicíasme antes de entrar, porque antes de entrar estábamos moi nerviosos, estábamos falando un pouco para a tensión, dicíasme que che parecía moi importante que che preguntase pola síndrome da impostora, porque é certo que a síndrome da impostora, como dixeron Diana e Susana, saiu varias veces nas xornadas, non sei eu se dicir que saiu en todas as edicións, sería moito dicir, pero casi todas, e Claudia por aí que sí, que saiu en todas. Entón, claro, eu non sou moi bo exemplo, porque eu sinto-me impostora en todo, porque son enxeñeira de camiños, non? E non exerzo do meu, e estou por aí facendo outras cosas, non? Pero o ámbito da enxeñería, ademais, está moi masculinizado, entón, digamos, eu me crié con los lobos, e dentro do que cabe aprendín a manexalos, non? Pero que é o que pasa no ámbito do xornalismo, sobre todo do xornalismo da opinión? Sentímonos impostoras ou sentides vos xornalistas de opinión impostoras? Será que eles opinan mellor? Ou teñen simplemente máis experiencia no cuñadismo? Pois mira, eu quería falar do síndrome da impostora porque teño unha teoría que vou plantexar aquí, a ver que vos parece. Eu sei que a tendencia actual é loitar contra o síndrome da impostora e animar e chamar as compañeiras a que o superen, que o trascendan, que vayan coa cabeza ben alta a facer o que sexa para o que estean preparadas, non? E tamén, evidentemente, o síndrome da impostora racanea voces solventes que todos perdemos de escoitar porque esas mulleres síntese abrumadas e pensan que non poden. Son consciente deso, por suposto que penso que hai que loitar contra eso e penso que incluso as mulleres poden ir e ser mediocres como tantísimos homes e que non pasa nada. Pero a miña teoría é que o síndrome da impostora ten cousas positivas. Bueno, que é a seguinte, eu penso que, digo porque o sufro, ti tamén, e seguro que moitísima xente, se ti sufres este síndrome, enfrentaste a cuestión que teñas que facer, por exemplo, a falar aquí agora, pois con certa responsabilidade, con seriedade, preparas o tema, ves aquí, ou o congreso médico de dermatoloxía, non sei o que sexa, co teu tema preparado, disposta a facelo ben, afrontas eso como con madurez, con seriedade, con responsabilidade. E iso o público penso que o percibe. Non? Cando vexo unha ponencia, penso que noto, se a xente ten... A leva traballada ou non? Sí, o leva traballado ou non, se ten o discurso afianzado ou non. Nese sentido, penso que o mellor, o que hai que facer é universalizar ese síndrome, e que todas e todos pasemos por eso. Eu pensaba que... Sabes que me pasa a min con iso? Unha anécdota graciosa para meter un pouco para
para dar un pouco de... Sí, que moitas veces falamos de temas duros e necesitamos un pouco soltar a sonrisa. Eu, que son xurado en moitos certames literarios, claro, hai moita xente que envía cosas por si suena a flauta. Vou enviar isto que teño por aquí e ao mellor teño sorte. Eu sempre que vexo algo que dá, isto pasa, vergonza, como está escrito, ou como aborda determinados temas, eu cheguei a ver nun certame de literatura infantil un supuesto cuento de unha niña que se casaba con un hombre de 80 años. Madre mía. Lo vi. Entón, cando me pasa iso, digo, este ten que ser un tío. Porque son anónimos, vale, para que sea xusto, eu sempre digo, isto ten que ser un tío. Se me apuras, un tío blanco heterosexual. Sí. 99% de acierto, segurado, sí. Sí, sen dúbida. Claro, bueno, pois, precisamente por eso, eu penso que o mellor non está mal que se democratice e que todos e todas tiñamos un pouquiño ese síndrome da impostora. Eu levo un tempo pensando nesto, e outro día escoitei a xornalista Nerea Pérez de las Heras dicir algo moi similar e sentime moi acompañada, a verdad, porque eu, como acabou xustificando todo o que sinto de algún xeito ou outro, pensaba que esta era unha teoría miña para ir tirando e tal. Pero que máis xente pense eso, porque é verdade que é agradable como público enfrentarse a xente que vai que toma as cousas en serio, non? Bueno, que decías do xornalismo igual que todo demais. A inmensa maioría das estudantes son mulleres, a inmensa maioría das curritas somos mulleres, e a medida que vas subindo, é certo que hai maravillosas excepcións, pero a medida que vas subindo, por regla xeral, hai máis homes que mulleres, non? Os cargos máis altos dos medios. Bueno, volvendo a ti, Antía, o teu artigo ten unha estructura, bueno, seguindo as leis de Newton, non? Que é tamén o título. Interésame moito saber como xurdiu esa idea de usar as leis de Newton como fío conductor e tamén en xeral de onde sacas as ideas, que é algo que sempre pregunto a xente porque me gusta moito saber isto, como aparecen, como se seleccionan, cal é o teu método? Pois mira, xa imos rematando aquí porque temos unha maravillosa conta atrás aquí que nos está indicando que nos queda moi pouquiño. Eu saco as ideas do día a día, pero sí que é certo que ás veces ese síndrome da impostora como que teño moi alto e entón eu tiña clarísimo que quería participar no certame As Mulleres que Opinan, que vos animo a todas a participar porque é maravilloso. Non hai tantos premios, sobre todo de artigos xornalísticos en galego con dotación económica, vale? Este está moi ben por dotación económica, polo que representa, por virate aquí a Pontevedra, por compartir o espazo con vos, con todas vos, por compartir tamén un premio con outra persoa que escribiu tamén un artigo en castelán neste caso. Quero dicir, todo acompañada é mellor. E entón, eu tiña moi claro que quería escribir, pero non sabía de que... Claro, porque todo o que se comentaba aquí nas xornadas do ano pasado, eu sí a todo. Estaba como se fose nuestro Padre Nuestro, Madre Nuestra, non? De riba a baixo, eu me lo sabía e eu sí a todo. Pero, como tiña o síndrome da impostora moi subido nesa época, eu dixen, a ver, eu que son enxeñeira, que sei, eu de que podo falar sen sentirme unha impostora, non? E dixen, física, matemáticas. Entón, neste caso, non sei como, lembrei as leis de Newton, que todo o mundo estudou no instituto, e daquela había unha reacción, estábase falando, eu creo que o liguei, porque se falaba moito dos medios da reacción a este feminismo, non? Hasta salir ao presidente do goberno dicindo que tiña amigos de máis de 50 que pobriños, que estaban aí un pouco ofendidos porque se nos había ido de las manos. Entón, a palabra reacción a mí sempre me leva, sen querer, ao principio de acción-reacción. E entón foi aí cando me lembrei das outras dúas leis e dixen, anda, podemos fiar a reacción que está tendo o feminismo hoxe en día con estas leis de Newton. Entón, como a min non me podían decir, está aquí unha xornalista hablando de física sin tener ni idea, porque, bueno, aquí somos ás veces un pouco de tú que pone en tu papelito? Que eres xornalista, entón non podes falar de ciencia. Que pone en tu papelito? Ingeniera, entón non podes escribir libros. Entón, ocorreuseme fialo así para dicirles, é que son enxeñeira, podo falar das leis de Newton, non? Entón,
pois ligalas a iso. Eu saco as ideas do meu día a día. É certo que moitas veces quedo sen ideas, porque escribir moitas veces é un oficio solitario, entón non teño un traballo con compañeiros, non vou a unha redacción, non teño... Agora mesmo sí, porque xa vos digo que estou no instituto, pero cando paso moito tempo sen ter outro traballo que compaxinar, atópame só na casa e sí que noto esa falta de ideas. E sabes como notei que me faltaban as ideas? Porque agora, cando vou ao instituto todas as mañás, paso por unha carretera onde hai unha cigüeña. E simplemente ves a cigüeña todos os días, deu-me pé a... Eu quero escribir un artigo sobre unha cigüeña, non sei como, pero vou meter a cigüeña por algún lado. Entón aí decateime de que me estaba quedando sin ideas, porque sempre estaba como revisitando os mesmos temas unha outra vez, que son os temas que a mí me interesa, pero non saía da miña burbulla, non tiña outras olladas. Non sei se che pasa a ti eso tamén, de quedar sin ideas. Sí, bueno, constantemente. Sí. E tamén tiro do que vou vendo, claro. Non escribo de outra cousa, en realidade. É que eu creo que estar opinando todo o tempo é moi difícil. Sí, tamén. Pois eu non entendo el auge das redes sociales de dar tu opinión todo el rato, todo el tiempo de todas as cosas. Eu me canso. Porque é imposible, ademais. Bueno, hai xente que o fai. Hombres blancos heterosexuales, sobre todo. A osadía. Así que, non sei se queres engadir algo máis. Nada máis. Moitísimas gracias a todos. Sí, Non foi sei un se hai placer alguén estar que aquí. quere preguntar. Sí, Non sei se- grazas. Grazas ás dúas. Se alguén quere preguntar algo, temos estes 10 minutos antes de que sexa a quenda de Noelia Dánez. Podedes levantar a man e achegamos vos un micro se lle queredes preguntar algo a Antía ou a María. Quería dicir que eu non quería deixar ao meu profesor de fondo todo o rato, pero isto debeu ser terminar a pila ou algo, entón non poden pasar a diapositiva. Mis disculpas. Alguén quere preguntar algo? Non? Se non preguntamos Diana e eu, Sí? Vale, pois no caso de María, que María xa foi relatora de Mulleres que Opinan na edición do ano 2022, e naquel momento María falaba da impostora que ela se sentía, porque non tiña claro que o que ela escribe maravillosamente na contra del progreso e de Diario de Pontevedra sexa opinión. Pasaron case 3 anos desde aquel momento. Entendiches que o que ti faz, como tantos homes que escriben opinión desde o eu e desde o seu día a día e desde a cotidianidade, sí que é opinión ou sigues tendo dúbida? Non sigo tendo dúbida. Eu sigo tendo... Non quere decir que non pense que non estea xustificado que faga eso, porque, ao fin e ao cabo, de que vou escribir. Pero teño dúbidas de que eso sexa opinión. Un pouco tamén, supoño que porque son... ás veces un pouco purista cos xéneros xornalísticos. Entón, esas elucubracións que fago ás veces, ou contar a miña visita a un supermercado, pois, home, opinión... Quero dicir, que opinión transmite eso? E máis ben, pois unha viñeta, non, da vida cotiá. Sego sen ter claro que eso sexa a opinión, pero estou encantada de pasar por opinador, estar aquí e falar con todos vos, Pero iso tamén o fan eles, Sí, xa o sei, sí, pero que tamén dubido de que eso sexa opinión, claro. Pero a mellor eles non dubidan. Non, bueno, seguro. Bueno, eu vos estiven escoitando moi atentamente as dúas, de verdad, unha charla que me parece maravillosa, que dará para a posteridade de Mulleres que Opinan, porque estivo moi ben fiada. Eu vos quería comentar, ou preguntar, non, con respecto ao que dixeches ti, María, tamén, no, dos temas de mulleres, non, que tamén recolleu Antía, que si son importantes, non son importantes. E eu lle comentaba aquí en baixo a Susana que a min os temas de mulleres me parecen os máis importantes do mundo. O sea, non entendo que non sean portada, que non, que non estean sempre na axenda mediática, non? E iso ten impacto tamén pois no feminismo. Vos quería preguntar, as dúas, tedes algún problema ou tivestes algún problema cos vosos xefes ou xefas, non o sei, por propoñer estes temas de mulleres? Alguén vos dixo que quizáis eran pois que non se podía falar tanto de eso ou que non tiña interese a vos en particular, vos pasou? Respondeu brevemente, porque como non teño xefe, que son autónoma, pero sí que noto, e é unha cousa Bueno, que me pero repatea... publicas, Sí, ¿no? pero é unha cousa que me repatea, que ao rededor do 25N ou do 8M, de repente a bandexa de mensaxes e os mails cheos. Fasme isto, fasme tal, ves aquí, ves a cual, escribes isto, participas en... Me envías tal.
E eu digo, anda, non haberá máis días no ano que todo se me xunta aquí. Non? E sí que o nota, sobre todo, tamén empeza a ver, claro, eu ao principio era, pois, Antía é a muller, non? A cota feminina que necesitamos no xurado ou onde sea, e tamén era a cota de juventud. E eu iba moi contenta porque que guai ser isto e que guai representar isto, e agora xa me empeza a tocar un pouco, non hai máis mulleres, quero dicir, sempre tiramos as mesmas nas mesmas datas. O que eu escribo non é importante un 15 de febreiro, só o importante é o 25N e o 8M, non? Xa está Antía escribir outra vez as mesmas cosas. Eso non cho din á cara directamente, pero valo interiorizando e valo sobreentendendo. Claro. Que ademais son datas onde hai tantísimos artigos que se dilúe, non? A súa importancia, parece que se abruma o lector con eses temas e que habería que escribir deso pois todo o ano. Eu non teño exactamente ese problema cos meus xefes, pero o que sí que teño, o que sí que percibo, eu fago información sanitaria, dende hai moitos anos, sí que percibo que é máis sinxelo vender, digamos, colocar temas con perspectiva de xénero agora. Tanto para convencer as fontes de que falen contigo, especificamente, quero facer unha reportaxe pois sobre o infarto na muller. Eu que sei, un exemplo. Pois é máis sinxelo que atopar pois tanto cardiólogos como pacientes, como que falen contigo, que se animen, que lles pareza boa idea, que é máis sinxelo agora que antes, máis doado. Pero eso sí que eu noto, e que hai máis interese tamén por esa perspectiva, o que está moi ben, porque no ámbito sanitario fai moitísima falta, como Diana sabe perfectamente tamén. Pero, María, por exemplo, colocar un tema de saúde ou sanitaria ou de ciencia e investigación feminina e, polo tanto, universal en portada, como de fácil ou de difícil é viable? Máis aló do mes de marzo e do mes de novembro. Sí. Foi no menos. Que sen que haxa... Foi no menos do que agora, quero dicir, si que hai unha evolución en positivo. Colocalo, que sí que se dean espazo, visibilidade, que o vean, que sí, que o acepten. Eu penso que sí. Nun medio local pequeno no que eu traballo, que eu sei que evidentemente hai medios que le van facendo toda clase de información con perspectiva de xénero dende hai moito, non? Que permea todas as seccións. Bueno, a ver, hai seccións máis permeables que outras. Deportes, pois, non é a máis permeable. Pero no que eu fago é cada vez máis doado, tanto de recibir por parte dos xefes como de convencer a xente que apareza na reportaxe de que é interesante, de que vexan a perspectiva. Sí. Bueno, pois se alguén quere preguntar algo, unha máis, e senón damosles un aplauso, o noso agradecemento e os nosos parabéns por gañar ese segundo premio de opinión Mulleres que Opinan. Sí? Pois aplauso final para María e para Antía. Grazas. E lembrar que buscamos novas opinadoras que gañen este premio e que a partir do luns se abre o prazo para poder presentar os vosos artigos, pero esperada que remate o foro para escoitar todo.